Vale, imos dar outra voltiña, vale, agora vai un poquinho máis natural, non lle vayas así como tan forzado. Sí, porque aparte entra por aí, claro, moi pero entra moi ben, acelerada. viches que te quedaba un pouco corto, non? Sí, sí, Bueno, sí. pero o resto moi ben. Hai cousa dun ano e medio, eu estou toda tranquila na casa, e de repente recibo unha mensaxe dun compañeiro dicíndome: esta non és ti. E collo, miro a mensaxe, empezo a ver un vídeo, un vídeo dunha rede social na que se metían con personaxes públicos e demais, e claro, era a miña voz, pero eu non fixera tal cousa, eu non gravara tal cousa. E dixenlle, a ver, non podo ser eu. Entón empezou a falar do tema de inteligencia artificial porque eu son bastante trosma con estas temas, as novas tecnoloxías e todo iso, e dixen, pero queda tan calcado, o sea, queda como se o gravase eu. Dixo, sí, pode quedar así. E a partir de aí empecé a recibir máis mensaxes. Entón, pois eso, enlaces de, mira, esta non es ti, esta non é... Eso, sobre todo en redes sociais, na televisión e tal, nada. Pero levei bastante disgusto, porque claro, é miña voz, eu non a gravei, e ademais non é o tema de que che perxudique no tema de que é diñeiro que ti deixas de percibir. É sobre todo a cuestión de que para que a están utilizando. Porque, bueno, ti xa posta a pensar, ese cadra están facendo estafas telefónicas, ese cadra están, pois, incluso facéndolle bullying a alguén nunha páxina de Facebook, non sabes, xa empezas a pensar en posibilidades que non son tan, bueno, tan imposibles, vamos. E hai así esta cousa.